Días a todos. Vamos a dar inicio a este pleno extraordinario e urxente que se celebra pois un estado de alarma. Non sei se será a primeira vez na historia que se celebra un pleno nun estado de alarma, pero, bueno, esperemos que sea a última. Tamén me gustaría empezar este pleno pedíndovos a todos pois un minuto de silencio na memoria pois das persoas falecidas, se vos parece ben. Moi ben, pois entonces se nos levantamos un minutiño. Moi ben, moitas gracias a todos. Aproveitamos tamén pois, para facer un agradecemento especial a todo o personal do Concello e de todos os servicios que durante todo este tempo pois, estuveron velando pola nosa saúde, pois aquí particularmente pois, o Servicio de Axuda a Domicilio, a todos os membros do Departamento de Servicios Sociais, ao Grupo de Emerxencias, á Brigada, que a verdade é que todos pois, traballaron bastante e, bueno, con bastante intensidade durante este tempo. Temos varios puntos na orde do día. Primeiro punto pois, é a ratificación da urxencia e da orde do día da convocatoria. A urxencia pois, vem motivada no caso do sorteo, que hai que facelo pois, entre o 13 e o 17 deste mes. Decidimos facelo canto antes, posto que se modificou o sistema de notificación aos membros das mesas e vai a facerse a través de correos e nos vai a facer falta pois, o tempo para facer as notificacións canto antes. E do resto dos asuntos, bueno, pois son cuestións que xa habíamos falado na Xunta de Voceiros que tivemos o pasado 29. Algunhas delas pois afectan aos varios sectores económicos do Concello e entendemos que canto antes se aproben, pois mellor. Moi ben, intervención, señora González, sobre urxencia. Non estamos de acordo. Señora Alfonso. Bueno, nós pola nosa banda decir que imos votar a favor da urxencia porque non queremos retrasar máis estas axudas que se traen para persoas autónomas, empresas e locales de hostelería, pero a verdade é que pensamos que houbo tempo de sobra para facer un tempo sin ser urxente e poder celebrar as comisións informativas, por exemplo, dos puntos que veñen na orde do día. En calquera caso, digo que, bueno, por non retrasar máis estas axudas para persoas autónomas e establecementos varios do Concello de Muros, pois imos votar a favor da urxencia. Señora Lago. Nada, non temos nada en contra. Moi ben, as comisións e os plenos están suspendidos, por eso se decidiu a convocatoria dun pleno extraordinario urxente. Levantaremos a suspensión a semana que ven en canto se levante o estado de alarma. Votos a favor da urxencia, entonces, e do orden do día? Unanimidade. Pasamos entonces ao punto número 2. Vamos a facer primeiro de todo o sorteo das mesas electorais para que xa vayan preparando pois, as notificacións á Xunta Electoral. Señora secretaria. Vamos a hacer como sempre, simplemente darle el botón y hacemos con el artículo 27 de la orden. Gustaríame tamén explicar para a xente que nos vexa que non se ve a todos os concelleiros, aínda hasta que están presentes, porque tuvemos que facer, bueno, pois unha separación entre nós de 1,5 metros e por eso temos 3 concelleiros sentados nos bancos do público que non se ven, pero están aí.
Estamos tardando un pouco porque hai que ir uno a un de cada unha das mesas, participantes das mesas. Antes podían ir só 2 puntos, pero nesta ocasión non. É que pouco a pouco. Podemos seguir cos outros puntos. Está. Apestan os peles esos. Hai algúns que... Está facendo ben, Aí o que hai aí na porta é bastante alcohol, arrecende bastante alcohol, pero os desinfectantes hai algún que... A maioría cheiran alcohol que tiran para atrás, pero bueno, hai algún que arrasande ben. O que dice que cheira moi ben. Que mollou para pasar as follas. Aí voy a nombrar. O que pasa que non pecha na fin de semana. El sábado creo que pecha. Non sei que pecha yo, espera, que pregunto yo. Moi ben, pois unha vez efectuado o sorteo, seguimos co punto número 3, que é a ratificación do decreto 621/2020 de 20 de maio de participación no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, pos adicional 1/2020 para o financiamento de gastos sociais extraordinarios derivados do COVID-19. A proposta que traemos ao Pleno é a ratificación da Resolución da Alcaldía número 621, polo que se aproba participar no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal para o financiamento de gastos extraordinarios derivados do COVID con cargo a superávit de operacións non financeiras da Diputación. O importe
que a Diputación nos ingresa, en este caso, para financiar gastos extraordinarios derivados do COVID son 40.317,98 euros. Foi un tema que xa falamos na Xunta de Portavoces, hai que facer aceptación o compromiso de participar neste plan e notificalo á Diputación. Intervención, señora González. Nada, estamos de acordo. Señor Alfonso. Nada, simplemente agradecer á Diputación que faga este esforzo e esta aportación aos concellos. Señora Lago. Pola nosa parte, igual que compromiso, queremos agradecer esta aportación á Diputación. Entendemos que é un esforzo grande que se está facendo na Diputación e gustaríanos que dende o Concello se lle recoñecese tamén a aportación da Diputación, non só a da Xunta. Por suposto, nós tamén recoñecemos, ademais, non só fixeron esta aportación, sino que se enviaron un par de veces algún material e todo o canto veña é benvido, veña de onde veña. É un diñeiro que fai falta, que se vai a destinar en parte pois a reforzar a axuda de emerxencia social, vale? A outra parte vai a reforzar os servicios do SAF e outros gastos imprescindibles e adquisición de medios de prevención, que, como sabedes, hai que dotarse de bastante material pois para o que poda pasar e para tamén, durante este tempo, pois que o personal do Concello poda facer o seu traballo nas condicións adecuadas. Pasamos entonces a votación, se non hai ninguna segunda intervención. Votos a favor. Aprobas entonces por unanimidade a ratificación. Como punto número 4, temos tamén a ratificación do Decreto 620/2020 de 20 de maio de participación no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal posadicional da Diputación Provincial da Coruña. A proposta que ao Pleno é igual a ratificación desta resolución. Esta resolución é o que é o posadicional, inicialmente iba a ser unha cantidade superior, pois a cantidade que finalmente ven son 151.192,08 euros. Entendemos que tamén a Diputación pois ten, neste caso, pois gastos tamén extraordinarios como todos e reduciron a aportación inicial nunha cantidad considerable. Aínda así, pois bueno, son sempre benvidos, como digo, e se agradece o esforzo que fan. A proposta é destinar estes cartos a gasto corrente, como xa tamén falamos na Xunta de Portavoces. Intervención, señora González. Bueno, na Xunta de Portavoces a proposta do Grupo de Goberno era facer, como non chegaba a aportación da Diputación para facer a obra da Velleira, o saneamento da Velleira, pois o Grupo de Goberno trouxestedes facer o aparcamento do campo de fútbol de aí arriba. Despois do debate na Xunta de Portavoces, tanto BNG que o dixo literalmente que eles, se eses cartos iban destinar a facer o aparcamento, iban votar en contra, se invertía no campo de fútbol, dixeron literalmente que era un voto negativo, a menos de que non se invertira os cartos aí. Compromiso por Galicia tamén dixo o mismo, non o dixo exactamente, pero dixo que é a que prefería que se dedicara a gasto corrente. Repito, a proposta do Grupo de Goberno era destinar parte a facer o aparcamento do campo de fútbol de Muros e parte a gasto corrente. Nós, o Grupo Socialista, ese día dixemos que nós estábamos de acordo con ese aparcamento, con esa obra do campo do fútbol, que sería rematar aquel entorno. Además, parecenos unha obra moi solicitada e unha obra urxente. Estábamos moi de acordo con que se fixera o aparcamento do campo de fútbol. E o único que pedíamos era que parte deses cartos que iban destinados a gasto corrente se destinaran a pagar as débedas que hai cos traballadores, cos funcionarios e cos laborales. Porque, como sabemos todos, cando vostede chegou ao goberno, encontrouse con un lote de sentencias de persoal, que é a herencia que nos deixou o Compromiso por Galicia, despois de mentir unha vez e outra vez, despois del carro de mentiras que dixo esa xente durante o seu mandato, de que non había ninguna reclamación, e cando vostedes chegan e nos preguntamos, dignos que efectivamente hai un montón de sentencias de xente reclamando os seus cartos por trienios, por cambios de... bueno, por un montón de cousas, sentencias firmes, e que nós creemos que eses cartos que había
que eses cartos, que parte deses cartos, a parte de facer, volvemos a repetir, o aparcamento do campo de fútbol, os había que destinar a pagar eso, porque eso trae máis gastos encima, e xo dixemos aquí, dixemos que polo menos que esa xente que non se lle vai a pagar, que non sabemos porque non se lle vai a pagar, ahora mismo con eses cartos polo menos, pois esa xente ten unhas sentencias firmes e vai a pedir execución de sentencia, está no seu dereito. Esa execución de sentencia conleva novos gastos. Polo tanto, ahora mismo, esa débeda que ten o Concello co persoal está xerando máis dun 3 e pico % de intereses. Co cal, cada día que pasa, a débeda é máis grande. E segundo, se piden execución de sentencia, vai haber que pagar non só as costas do procedimento, que xa sai impostas por temeridade do anterior goberno, senón que tamén van impoñer as costas de execución, porque é por lei, o sea, impóñenas sempre, a menos que haxe un motivo en que digan que non se pode executar a sentencia, que non é, eu non o vexo, porque a sentencia é firme, a débeda está aí e a xente ten dereito a pedilo. Nós volvemos a propoñer aquí que se faga o aparcamento do campo de fútbol con eses cartos e que o resto, que como sabíamos sobraba, que foi a proposta que trouxe o grupo de goberno, e que logo volveuse atrás cas indicacións do BNG e de Compromiso por Galicia, decideu anular esa obra e non facela, diz que facela dentro de 2 anos, non sabemos, dentro de 2 anos, tal e como van as cousas, estaremos aquí ou non estaremos, xa veremos, e nós vamos a votar en contra, porque nós queremos que se faga o aparcamento do campo de fútbol e queremos que se lle pague a xente, polo menos que se lle empeza a pagar algún deles e evitar que sigan correndo os intereses e que se van a pagar máis costas e que a débeda, que agora mesmo xa é importante porque as sentencias son moitas, cando se decida pagar, porque presuposto non hai, entón non hai ninguna partida reservada para eso, estamos a velas vir a ver onde o sacamos, pois cando vayamos a pagar eso, pois polo menos vai a ser un 25 ou 30% máis de débeda que temos actualmente, co cal parécenos que é prioritario, tanto o aparcamento do campo do fútbol como eso. Moi ben, moitas gracias. Señora Alfonso. Ben, dende Compromiso por Galicia, vista a recomendación feita polo Departamento de Intervención que se comentou na Xunta de Portavoces e vendo a situación xerada por esta pandemia e pola situación do Concello, efectivamente nos decantamos na Xunta de Portavoces porque se destinara todo a gasto corrente e mantemos a nosa aposta, xa dixemos naquel momento que confiábamos no criterio de intervención e así o dixemos na Xunta de Portavoces e así coincidimos. Eu pensei que os 4 grupos, pero ahora parece ser que só 3. E con respecto á herencia que deixamos, pois sí que deixamos unha herencia e o noso que fixemos foi crear o ambiente necesario que necesitaba o persoal para poder iniciar os trámites para regularizar as súas situacións, algo que ata que nos chegamos non acontecera, do cual nos alegramos, agardamos que poidan cobrar canto antes. En canto a obras, por desgracia, hai moitas obras necesarias e urxentes, pero, insisto, nos pareceu na Xunta de Portavoces co que nos víamos e co que escoitamos aquí, nos pareceu que o máis sensato en este caso era destinar todo a gasto corrente. Agardamos que o grupo de goberno cumpla co que dixo xa en máis de unha ocasión, que era, aproveitando este pequeniño respiro, poder facer frente ás necesidades novas da pandemia e tamén poder afrontar o arreglo dos parques infantís e o arreglo de aceras, que foi o que comentou na Xunta de Portavoces e nos parecen tamén actuacións moi necesarias, urxentes e importantes. Moi ben, moitas gracias, señora Lago. Bueno, por alusións, voulle contestar a portavoz do PSOE que debe de ter bastante pouca comunicación ca Diputación, porque un dos problemas da diminución da cuantía que ven é a falta de execución dos proxectos. Aquí deixouse claro que de aprobarse o aparcamento non se podería comezar ata dentro dun par de anos por culpa das licitacións de todas as obras anteriores, o que levaría a un problema para a Diputación a hora de xustificar os gastos. Xa sabemos que non ten boa relación ca Diputación, pero nós non lle temos culpa. Sí, ti, Bueno. e sábelo tamén como a min. Eu. Era tan fácil como levantar o teléfono e preguntar o porqué da diminución do POS e verías que a falta de execución dos distintos POS nos concellos, a baixa licitación dos POS nos concellos,
fainos que existan máis de 150 millóns pendentes de xustificar, polo que tamén condiciona as axudas que chegan. Si se pospón unha obra, evidentemente será máis difícil de xustificar para o ano, e dai veñen as reduccións. Entón, ante unha obra que se tería que comezar dentro dun par de anos, frente a unha necesidade de liquidez que hai agora mesmo por unha pandemia, que non sei se se dá conta de que vimos de 2 meses nunha situación bastante excepcional como para poñer o aparcamento do campo de fútbol por riba das necesidades do Concello, pois evidentemente claro que nos íbamos a poñer en contra de poñer ese proxecto agora cando había outras cousas tan necesarias por diante. Así que, nada, hasta aí. Como defendemos xa sempre, a nosa primeira opción era a de comezar co saneamento da Velleira. Creemos que é demasiado necesario como para diálogo, aínda así entendemos a recomendación de intervención ata aí. Non... Moi ben, moitas gracias. Bueno, isto o que traemos a proposta é a ratificación dese decreto. Entendo que o debate sobre esas outras cuestións pois é outro momento o de facelo. Segundas intervencións. Bueno, a señora do BNG, por alusións, tamén, que non vamos a perder o tempo aquí, di que non me levo ben cos meus compañeros da Diputación, ela que sabe. Ela fala, bla, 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 e hai que dar iso. Ten que asumir que vostede dixo claramente que vostede votaría en contra se se invertía un peso máis no campo de fútbol de Muros. Eso creo que é unha afirmación moi grave, deixou usted moi claro. E todo eso de que di que a obra se vai a facer dentro de 2 anos, eu non creo que esa obra se tuvera que facer dentro de 2 anos, porque está claro que o goberno presidido por Inés tan pronto chegou, puxo a funcionar todas as obras que antes estaban pendientes e non tardou 2 anos en poñelas. Que pasa? Que o anterior goberno era unha pandilla de inútiles que non foron capaces de poñelas a funcionar. O único que fixeron foi traelas aquí para aprobalas, que lle costou un triunfo tamén traelas, e non foron capaces de poñer a funcionar e estaban todas as obras sin poñer a funcionar. Eu teño claro que se aquí se aprobara facer o campo de fútbol de Muros, si é verdad que tamén nos dixo que como xa había 2 obras máis no campo de fútbol había que facelas por turnos, que me parece moi ben, pero o que nós queríamos era que ese turno estuvera collido, o sea, empezamos por aquí, logo facemos isto e logo inmediatamente facemos isto. Está claro que non hai por que tardar 2 anos. Que non se entere vostede, non se entera de nada. Di 2 anos como se di 4 anos. Non é certo eso. Bien. Nos decimos lo mismo. O sea, queríamos esa obra para rematar aquelo dali e seguimos querendo, seguimos propoñendo que no próximo pos ou cando haxa a próxima oportunidade se pense en arranxar aquel sitio, porque ademais é peligroso tal e como está ahora mismo, e nós queremos que se faga. E tamén queremos que se lle pague o personal despois das manifestacións que fixo a mentireira da señora Compromiso por Galicia de que ela puxo as bases para que a xente cobrara. Vamos a facer, como din agora que está moi de moda, vamos a ir á hemeroteca, e a hemeroteca que é o que nos dinos que cando estaba no BNG o alcalde, o difunto alcalde, tuvo que botala fora por culpa do que estaba facendo co personal. Levaba personal e tuvo que expulsar do goberno a ela e a outro concelleiro máis, o que está ali, a Quintela. Expulsounos os 2, porque estaba facendo un desastre co personal. E botou unha, e non só a botou dai, senón que a botaron do BNG. Por eso. E entonces creemos que fora un mal momento, entre comillas, e seguiu adiante. E seguiu adiante hasta aquí. O sea, que haxa condenas do Concello de pago a xente que se lle tiña que ter pago, primeiro porque non foi capaz de facer un presuposto en 4 anos. Ela dixo que no Concello de Muros non se podía facer un presuposto, que non facía falta facer un presuposto. Non foi capaz de facer un presuposto e non foi capaz de pagar a esta xente. Non solamente non foi capaz, sino que nos minteu e ocultounos estas sentencias condenatorias, todas, o Concello. Entonces, seguimos dicindo o mismo. A intención do Partido Socialista é que canto antes
se lle paga a esta xente, que canto antes se solucione este problema porque nos trae moitos máis gastos, que se vai a multiplicar a débeda cada día que pasa e como mínimo un 3 e pico % de intereses. Esa é a intención do Partido Socialista. Paréceme moi normal que nós teñamos unha opinión distinta. E que queremos tamén recordarlle, señora alcaldesa, que tan pronto poda, nós non podemos votar a favor porque nós temos un compromiso co campo de fútbol, cos xogadores do Muros e con todos os xogadores, con todos os equipos do Concello, de que íbamos a apoiar esa obra. E non se nos pasa pola cabeza, de ninguna maneira, o que está facendo BNG, dicindo, se non se hace la da Velleira, de ninguna maneira se hace la de Muros. Non, ojalá se fixera a da Velleira, que é moi importante, porque sabedes que unha compañera nosa do partido, que a cal me levo ben, tamén costa a Diputación, pero bueno, pois tiña moito interés e, de feito, ela acompañou os técnicos para decirlle como tiña que ser esa obra, por onde tiña que ser esa obra e cales eran as necesidades da Velleira con respecto a esa obra. Co cal, nós estaríamos interesadísimos en que se fixera. Non se pode facer porque non chegaron os cartos? Bien, pois fixérase do campo de fútbol. Que pasa? O grupo de goberno, o mellor, se nos tocara a nós estando gobernando e nos dá a opción, a oposición de destinar os cartos a que nos dé a gana, como está pasando aquí agora, pois o mellor faríamos o mismo que fixo usted. Diríamos, bueno, pois que me los dejen a mí e los gobierno yo como me dé la gana. Que é o que están facendo ahora mismo? Nós creemos que non. Nós creemos que había que marcar unhas pautas e que había que decir, polo menos desde o noso grupo, decir onde queríamos que fora onde queríamos que foran eses cartos. Creo que non é unha idea descabellada, que é unha idea, como todas as obras que fan falta, esa é urxente, e volvo a decir, é un compromiso que temos nós cos clubs de Muros, e non podemos votar a favor por culpa disso. E porque tamén temos o compromiso cos traballadores de que en cada pleno vamos a pedir que se lle pague. Porque aquela señora non lle pagou, e a min constame, porque xa sei que algún cobrou algo, que desde o Grupo Popular si hai vontade de pagarlle e gustaríanos que con parte deso, polo menos, algo se solventara. Moitas gracias. Alguna outra intervención? Eu como hai tempo que xa quedou clara que a credibilidade da señora González non lle vou a contestar, sobre todo a insultos e descalificacións desa índole. Son 151.000 euros que entendemos que van ir moi ben para o Concello para destinar a gasto corrente e, insisto, no dito antes, só agardamos que cumpra o grupo de goberno co que comentou na xunta de portavoces e no noso caso o compromiso con toda a cidadanía de Muros, non só con unha parte dela, co cal entendemos que estes cartos nesta ocasión van a atender mellor as necesidades de todo o Concello de Muros destinándose a gasto corrente. Moitas gracias, señora Lago. Bueno, antes de nada, gustaríame pedirlle ao grupo de goberno que si ten a acta da xunta de portavoces, se non la pode pasar, eu non teño problema ningún en dicir exactamente cales foron as miñas palabras, e repitoas, non me parece acaído meter os cartos no aparcamento do campo de fútbol ca situación que temos agora mesmo, non me doe recoñecelo porque sí que o dixen, agora, foi moi distinto iso a forma da que lo di. Por certo, no campo de Miraflores tamén xogan os volantes de baño, non só Muros, que parece que se lle esqueceu. Vale, pois sin problema, non teño problema ningún. Repetimos, nós creemos que é necesario dotar de liquidez ao Concello. O grupo de goberno mandou un documento no que pon en donde van ir os cartos. Parécenos acaído facelo así como se fixo, non nos imos poñer en contra deso. Repetimos, sí nos parece importante meter os cartos agora nas necesidades do Concello frente ao aparcamento dun campo de fútbol que non se sabe se vai poder utilizar este ano. Repetimos que estamos nunha situación excepcional e pode ser que non nos demos conta de todo, pero a ver, non estuvemos 3 meses encerrados na casa por capricho. E nada. Moi ben. Algo máis? Non, ata aquí. Vale. Bueno, sí que quero facer unha petición que frente a, inda que non veñan dirixidos cara a nós, frente a insultos que se soltan nesta sala, se poña orde, porque hai expresións que non nos parecen acaídas nun sitio como este. Moi ben, bueno, nós, por a nosa parte, sí, creo que sí, estamos cumplindo co compromiso que adquirimos aquí, e imos seguir cumplindo. Vamos a empezar xa a maña das aceras, vamos a ir empezando cos parques,
son moitos e, bueno, temos que ir programando a súa reparación, pero xa estamos con eso e tamén temos a intención de presentar un plan de pagos para as sentencias e acordado co personal e nas mesas correspondentes. Pasamos entonces a votar a ratificación. Votos a favor? Votos en contra? Moi ben. Pois queda aprobada cos votos en contra do Partido Socialista. Pasamos entonces ao punto número 5. O punto número 5 é a aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal reguladora da tasa para o aproveitamento especial de dominio público local con mesas e cadeiras durante o ano 2020. A proposta que traemos a este pleno é aprobar a modificación desa ordenanza, suspendendo a aplicación da tasa especial de dominio público local con mesas e cadeiras este ano 2020, someter esta modificación a información pública e de non presentarse reclamacións, esa modificación provisional, quedará elevada a definitiva e o acordo de modificación definitivo publicarase no tableiro de editos no portal de transparencia e no boletín oficial da provincia. Bueno, isto responde pois, a un acordo, creo que unánime de toda a corporación e un compromiso en este caso, os hosteleiros do noso concello de facilitarlles, bueno, pois este ano nas circunstancias especiais que todos coñecemos, pois unha pequena alivio de non cobrarlles a tasa por ocupación por terrazas. O interventor fai un informe desfavorable en este caso, porque, bueno, entende que calquera ingreso que se suprima do Concello pois non é un momento ideal para facelo, aínda que, bueno, a expensas das modificacións que podan vir a maiores sobre o análisis económico-financeiro da situación municipal, pero entendemos aínda así que é necesario e que tampouco a pérdida dese ingreso pois é unha cousa moi gravosa para o Concello e si pode supoñer un alivio para os hosteleiros. Intervención, señora González. Estamos totalmente de acordo. Señor Alfonso. Agora. Bueno, antes de nada, amosamos a nosa satisfacción porque se vai aprobar unha das propostas que fixemos o día 28 de abril. Bueno, naquel momento nos fixemos unha serie de propostas e unha delas era esta, había máis que esta, a outra será que se debata posteriormente, axudas a persoas autónomas e empresas. En este caso, eu só quería facer unha pequena pregunta antes de nada e é, según o informe de Secretaría, creo recordar que o de Secretaría, as axudas, a exención será para as licencias concedidas ou aprobadas despois da entrada en vigor desta modificación. Entón, eu quería preguntar se hai algunha licencia xa concedida ou aprobada antes da entrada en vigor desto, porque, polo que eu leín, quedaría fora desta exención. Non hai ninguna, precisamente non as fixemos esperando esta modificación. Ben, pois entón, eso nada máis, amosar a nosa satisfacción porque se vai aprobar unha das medidas que nos propuxemos xa o día 28 de abril. Moitas gracias, señora Lago. Nós aquí estamos a favor, creemos que é unha medida que lle vai dar un respiro á hostelería ca mala situación que están pasando agora mesmo. Gustaríanos que se tivesen en conta tamén outras medidas que propuxeron os hosteleiros e que estamos seguras que lle fixeron chegar, que lles axudarían en toda esta situación que están levando, pero non, estamos a favor de que se suprima a taxa. Moi ben, entonces pasamos a votar a proposta. Votos a favor? Pois queda aprobada por unanimidade a ordenanza de supresión da tasa de terrazas para este ano, a modificación da ordenanza, perdón. Pasamos entonces ao punto número 6, aprobación provisional de expediente de modificación de crédito, transferencias de crédito entre aplicacións incluídas en distintas áreas de gasto, transferencias correntes a empresas para o fomento do emprego. Este paso, a proposta que traemos ao pleno, pois é aprobar provisionalmente o expediente número 235 de transferencia de créditos entre aplicacións incluídas en distintas áreas de gasto. O 25.000 euros son minoracións da partida da Administración Xeral da Vivenda, outros 25.000 euros son minoracións da partida de maquinaria da piscina municipal
e se incrementaría en 50.000 euros a partida de fomento de emprego e subvencións a empresas privadas. De aprobarse, se procederá a exposición ao público do presente acordo provisional no BOP, na sede web do Concello, no portal de transparencia, durante 15 días, durante os cales os interesados poderán examinar a documentación e presentar reclamacións. E, por fin, dar traslado a Tesourería e Intervención. Como decíamos, este paso é necesario para poder dotar de financiación a partida que se irá no punto seguinte, que é a das bases reguladoras de axudas para autónomos. Intervención, señora González. Nós estamos de acordo, xa dixemos que estábamos de acordo, pero si estes 25.000 euros de oficina urbanística que era asistencia técnica, si este ano chega alguén a pedir esa subvención, non queda nada na partida. Sí. Queda. Bueno, nada máis. Señora Alfonso. Nada que comentar. Señora Lago. Moi ben, entonces pasamos a votar a proposta. Votos a favor. Pois queda aprobada a proposta por unanimidade. Pasamos entonces ao punto número 7, que é a aprobación inicial das bases reguladoras en réxime de concesión directa dirixidas a traballadores do réxime especial de autónomos da Seguridade Social afectados pola suspensión ou peche de locais abertos ao público polo estado de alarma decretado polo Goberno para o impulso da actividade económica no termo municipal de Muros e co fin de paliar os efectos provocados pola emerxencia sanitaria do COVID. Foi un tema que tamén tratamos na xunta de portavoces, naquel momento se vos aportou un borrador no que non tuvemos ningún comentario, ningunha aportación. Penso que as bases buscan unha fórmula de equitativa de reparto entre todos de todas as solicitudes da partida, un procedemento áxil, concíbese como un pago anticipado, non hai ningún tipo de valoración, o que si hai unha comisión de verificación de que aportan a documentación complementaria, terían despois 2 meses para xustificar a subvención. O importe máximo que se concede por autónomo son 630 euros, a xustificación vai ser bastante fácil, porque simplemente con recibos da Seguridade Social, pois eu penso que xa non van a ter que complicarse máis con este tema. O que se fai, pois é otorgarlle un punto a cada solicitude, se vai incrementando polo número de traballadores que teñan, en 1,3 para 1 ou 2 traballadores e 1,4 para máis traballadores. A fórmula é simple, se sumarían todos os puntos de todos os solicitantes, se dividen 50.000 polo número de puntos para darlle un valor a cada punto e se lle otorga pois según os puntos que teñan o importe que corresponda. Se queredes un exemplo práctico, fágolo, pero é unha fórmula bastante simple. Vale, intervencións? E non estamos de acordo que na xunta de portavoces xa falamos de que había que simplificar os trámites burocráticos para que a xente pudera presentar a súa documentación e chegar a estas axudas. Pero nós queremos preguntar, prevestedes no caso de que a puntuacións iguais, cal é o criterio? A ver, o número, o capital é reducido. Sí. Bien, entonces, imagínate que hai moitas máis solicitudes que o capital que hai, que seguramente vai a ser o caso. A puntos iguales, como se vai a repartir eso? Entran todos os solicitantes. Sí. Todos os que soliciten axuda entran na axuda. Sí. O importe divides entre todos. Sí. Vale? Ti das un valor a cada... Imagínate, por exemplo, para que o vexas, que temos 80 autónomos. Sí. É un punto cada un. Sí. Vale? Que temos 5 autónomos con un traballador. Sí. Serían entre os 5 autónomos 6,5 puntos. Vale? Que temos 2 autónomos con 3 traballadores. Serían 2,8 puntos. Sumamos todos os puntos. Temos 89 con 3 puntos. Vale? Dividimos os 50.000 por 89,3 e nos dá 559,92 cada punto. A persoa que teña un punto leva 559,92, a persoa que teña 1,3 leva 559 por 1,3, que en este caso se superaría o máximo, que son 630, levaría 630 puntos,
É dicir, todo o mundo vai a ter acceso, Vale. proporcionalmente ao número de solicitudes. Vale. Vale? Vale. Está. Listo. Ai, perdón. Está bien, para que lado. Bueno, Perdón. vamos, a fórmula é tan simple como repartir os 50.000 euros entre todas as persoas que soliciten a axuda e que cumpran os requisitos, establecendolle os euros que lle corresponden a cada punto. É tan simple como un reparto, como dividir entre o número total de puntos. Bueno, vamos a ver, este é outra das propostas que fixemos o día 28 de abril, o día 7 de maio tivemos unha primeira xunta de portavoces na que nos decía que tardáramos 45 días en presentar proposta. Nos, a verdade, que esperamos un pouco porque non queríamos facer como o señor Casado e presentar proposta de cousas que xa se estaban facendo e preferíamos que a aportación fora realmente útil e constructiva. Resulta que 62 días despois, que era o 7 de maio, nos trae un borrador e vostede nos diose que non se fixo ningún comentario nin aportación. Na xunta de portavoces que trouxe o borrador, nada máis presentalo, dixo que era un borrador que estaba sin traballar, palabras textuales súas, e que tampouco tiveramos tempo de miralo con calma, tamén palabras súas, e que se tratarían esas bases nunha próxima xunta de portavoces para que puidéramos todos os grupos da oposición tamén e o grupo de goberno pois facer aportacións a ese borrador. En lugar de chegar unha nova xunta de portavoces para poder falar destas bases, o que nos chegou foi a convocatoria para un pleno extraordinario urxente, sin siquiera ter a posibilidade de comentalas nunha comisión informativa. E entón, bueno, a pesar diso, na xunta de portavoces eu si lle comentei que, bueno, xa que colleran o modelo de bases de Arteixo, do Concello de Arteixo, ali había 2 liñas de axudas para quen tivera que pechar un local de apertura ao público e tamén para outras persoas autónomas e pequenas empresas, e entón que estudiaran a posibilidade de que estas axudas foran non só para persoas autónomas que tiveran un local de atención ao público, sino tamén para persoas autónomas ou pequenas empresas que tiveran que cesar na súa actividade e que tamén tiñan que ter local algunhas delas, pois, por exemplo, para ter un almacén, non? Pódese dar o caso de que haxa algunha persoa autónoma ou pequena empresa que non teña atención de local ao público, pero sí que teña un local alugado para almacén, por exemplo. Esta aportación xa a fixemos na xunta de portavoces. E, de feito, queríamos preguntarlle pois un par de cuestións sobre estas bases que, como digo, non tivemos ocasión de facer máis aportación que aquela porque estábamos á espera de ter esa outra xunta de portavoces. E entón queríamos lle preguntar, unha cousa é esa, si as persoas, porque en persoas beneficiarias tal cual están nas bases dá a impresión de que sí, pero logo ler os requisitos dá a impresión de que non. Si se poderían acoller a esta axuda persoas autónomas ou pequenas empresas, que sei outra pregunta, que sin ter un local de apertura ao público si tiveron que cesar na súa actividade e teñen un local, pois, por exemplo, de almacén. Si estas persoas entrarían nesta convocatoria de axudas. E a outra é si é exclusivamente para persoas autónomas ou si tamén se poderían acoller a isto pequenas empresas, evidentemente con sede en Muros e con actividade no Concello de Muros. Queríamos facer esas preguntas antes de nada. Pois moi ben, pois xa lle ven bastante claro nas bases que poderán solicitar estas axudas as persoas físicas ou entidades con personalidade xurídica afectadas polo anexo do Real Decreto Lei 463, polo que se declarou estado de alarma e onde se especifican todas as actividades que cesan. Iso quere dicir que un autónomo que teña unha sociedade, evidentemente, é autónomo. Polo tanto, tamén se pode acoller. Hai, ademais, outras casuísticas para persoas que tuveran que cesar a súa actividade, pois por imposibilidade total de realizar teletraballo, por atoparse pechados os establecementos nos que presta o servicio, por non poder acceder aos centros de traballo debido a limitacións de mobilidade, por non poder conseguir as materias primas para levar a cabo a súa actividade productiva, por non ter a posibilidade de hacer a clientela debido ás limitacións de mobilidade e calquera outro motivo de naturaleza tal que non permita levar a cabo a acción profesional relacionada co obxecto desta convocatoria. Creo que con eso lle contesto as súas preguntas. Ben, podo seguir e rematar? Sí, por suposto. Bueno, eu eso xa o lera, por eso lle decía que no tema de beneficiarios si parecía que sí, que é o que vostede acaba de ler, pero no punto de requisitos a dúda entra porque no apartado A di textualmente
Poderán solicitar esta subvención os autónomos e autónomas que cumpran os seguintes requisitos, e o primeiro é que a actividade que desenvolve a persoa beneficiaria da axuda se atope no termo municipal de Muros e que tivera que pechar o seu establecemento debido ao estado de alarma decretado polo Estado. E entón a cuestión é este establecemento de atención ao público. Entendo que non, polo que me acaba de contestar. Non. Establecemento onde presta o seu servicio. Vale. Bueno, pois nada, pois nós estamos de acordo ca proposta, evidentemente, porque, bueno, é unha das propostas que fixemos nós en abril, co cal nos parece ben. Moi ben, moitas gracias, señora Lago. Nos, en principio, sí, manifestar que estamos de acordo, pero teñolle que dicir que tampouco me parece correcto que diga que non se fixeron achegas, porque que naquela xunta de portavoces foron varias as achegas que surxiron aquí na mesma xunta. Nos, de feito, comentamos a posibilidade de que se tivesen en conta aquelas empresas que, sin ter que cerrar, viran sustancialmente reducida os seus ingresos. Entón, non dicir que non se fixeron achegas non nos parece... Dixen que non se fixeran achegas desde que vos los entregamos. As que fixestedes ali, creo que na medida de posible están recollidas nas bases. Pero que o entregachedes nolo xa ca convocatoria do pleno. Non lo entregachedes para estudiar primeiro sobre ele antes de volver a traballar sobre ele. Entregachedelo para aprobalo aquí. Moi ben. Entón, Algo máis? Non, ata aí. Bueno, pues entonces pasamos a votar a aprobación inicial das bases reguladoras. Votos a favor. Pois queda aprobada tamén por unanimidade este punto da orde do día. Sin máis, vamos a dar por finalizado o pleno. A min únicamente me gustaría engadir que pois este luns vai facer un ano que nos estamos aquí. Quero agradecer a actitude en xeral de todos os membros da corporación, o seu apoio a todas as propostas que presentamos, porque mal que ben todas saíron adiante e, polo tanto, entendo que foron razonables e tamén quero agradecer pois, bueno, o apoio e a actitude en xeral que se veñen mantendo nos plenos. Sin máis, levantamos a sesión. Moitas gracias a todos pola vosa asistencia.